Que tal? Moi boa noite, un saúdo neste martes 7 de xullo. Imos contarvos a actualidade local, como sempre, dende a televisión local, e como sempre tamén moi agradecidos de que busquedes aquí esa información. Comezamos falando de Indra. Sabemos que hai agora mesmo movimentos, interese por parte de Indra de ter unha segunda factoría para que As Pontes é unha das posibilidades. Ata aí todo o que ata agora está confirmado, pero tamén é certo que está vendo reaccións que nos dan moitas pistas do que pode estar ocorrindo. A candidatura das Pontes para o desenvolvemento de novos proxectos de Indra atópase co atranco do troco que suporía para os plans que se albiscan en Asturias, onde xa conta con instalacións e confiaban en seguir séndose para a expansión. Onte a delegada do Goberno en Asturias rechaba co silencio institucional no medio dun proceso que está a requerir dunha negociación tan difícil como discreta. Adriana Lastra, nunhas declaracións para os medios da súa comunidade, aceptou implícitamente que Indra podía ter plans para Galicia ou estimar que calquera outra iniciativa no territorio estatal non quita que non siga habéndose en Asturias. A delegada do Goberno Central apuntaba á probable decisión de Indra de sondear a opción das Pontes como ubicación para a súa nova fábrica de blindados ou non ter os problemas que si está a ter para conseguir chan industrial preciso no Principado. Ao seu xuizo, existe unha percepción errónea sobre os plans da empresa en Galicia, pois non constitúen un freo para o proxecto da fábrica de vehículos blindados prevista na localidade de Barros en Langreo. A compañía xa admitira que estuda como cubrir as súas necesidades de produción cunha segunda planta de vehículos militares. Tamén que ten mesmo premura por poñer en marcha os programas especiais de modernización do exército español, nos que se inclúen novos contratos entre os que está a construcción de máis de 600 vehículos militares. A sociedade participada polo Estado escolleu o norte para a súa fabricación de blindados e a disponibilidade de bolsas de chan suficientes no noso municipio para albergar proxectos da envergadura de Indra fixo que se barallase, estudase e mesmo analizase xa a implantación nas Pontes. O noso concello conta coa vantaxe de ser un territorio de transición xusta por mor do peche da central térmica de Endesa, unha situación decisiva ao garantir o acceso a axudas estatais e europeas. Aínda así, o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, apostaba ante os nosos micros pola precaución e por seguir traballando man a man con outras administracións para facilitar a chegada destes novos proxectos. Creo que o que hai que facer é pelexar con todo o que teñas, con todas as armas que teñas. Unha delas é a coordinación con outras administracións, outra é a determinación, ser teimudo hasta o último segundo, porque hai moitas localizacións posibles para proxectos industriais. As Pontes é un lugar máis, non? É dicir, o mundo é moi grande para unha multinacional, non? Europa é enorme para unha multinacional. Pode escoller ubicarse en Nantes, en Lisboa, ou ubicarse en Castellón, ou en Tarragona, non? E, bueno, pues se decide ubicarse en As Pontes será por distintos motivos que no seu momento a propia empresa explicará por qué, ou as propias empresas explicarán por qué, non? Indra precisaría dunhas naves con condicións moi concretas e susceptibles de ampliación e xa contratou a unha enxeñería que está a avaliar a idoneidade das disponibles a curto prazo para cubrir as súas necesidades de produción nunha segunda planta de vehículos militares. As Pontes vai poder ofertar a prezos vantaxosos ao industrial público e aínda contaría con espazos que foron reservados precisamente como reserva estratéxica e todo o chan industrial procedente da demolición das instalacións de Endesa. Unha demolición que non será total, pois a previsión é dar uso industrial ás naves auxiliares da térmica. Segue o seu curso a aprobación dos orzamentos municipais. Despois de ser aprobados no pleno, agora tocaba publicalos tamén no boletín oficial da provincia, tocará, para que entren en vigor definitivamente, agardar por ver se hai algún tipo de reclamación. Así que segue o proceso. O Boletín Oficial da Provincia recolle na súa edición de hoxe a aprobación inicial das contas municipais para 2026, as súas bases de execución e os anexos de persoal e de investimentos que saían adiante o pasado mércores en sesión plenaria. Tal e como xa lles contábamos hai uns días, o Executivo local contará con 16.025.405 euros para o exercicio en curso, unhas contas moi positivas e equilibradas, male a profunda transición económica que está a vivir As Pontes co peche da central térmica e a conseguinte perda de ingresos asociados á actividade industrial. Un cambio estrutural que obrigou a poñer en marcha unha xestión moi rigorosa e prudente que permita adaptarse a esta nova realidade, pero sen que se vexan afectados servizos públicos tan relevantes como a axuda no fogar, a recollida do lixo ou a escola infantil. Bueno, estamos nun momento histórico que hai que ser sobre todo realistas, iso é o que procuramos facer co deseño destes orzamentos, apoiándonos nos departamentos municipais, sobre todo de intervención e tesourería, dibuxouse esa nova realidade que, bueno, todos os veciños e veciñas estarán de acordo en que, bueno, este ano
pois pola perda de ingresos debido a, bueno, os impostos que están vinculados á central térmica, sobre todo, pero tamén a INSA, pois, bueno, hai unha perda de casi 3 millóns de euros nas arcas municipais. Entón, eso hai que reestruturar todo o orzamento municipal e adaptar e dar garantía, sobre todo, aos servizos básicos, que é o que intentamos facer. Para poder axustar estas contas, dando prioridade ao gasto social e aos servizos básicos, dende o Executivo local apuntaron que nestes últimos meses xa se estivo a realizar unha labor pedagóxica con sectores como as entidades deportivas ou veciñais e que deberán tamén recurrir a outras administracións e canles para autofinanciarse. Neste senso, Elena López explicou que estas novas contas recollen recortes en actividades superfluas e que iniciativas municipais e servizos con cotas moi baixas, como as escolas municipais ou o conservatorio, ou a que ata agora eran gratuitas, como algúns espectáculos culturais, sufrirán un pequeno incremento nas súas cotas. En que se recorta sobre todo? Pois eso, pois en contratos o mellor puntuais que de dinamización, de axustes, hai que tamén coas entidades, por exemplo, as entidades deportivas, ou como Concelleira de Deporte, pois tamén nos últimos anos xa se foi advertindo que vai haber unha baixada e vai ter que cofinanciar pois con outras administracións, con outras subvencións o que é a súa actividade diaria. Entón, tamén hai un recorte nesa partida de subvencións a entidades culturais e deportivas, pero que é perfectamente viable para as asociacións pois adaptarse agora para o curso que ven, sabendo con máis ou menos o que poden ter na súa chega municipal. Entón, bueno, no día a día a veciñanza non vai presenciar esa baixada orzamentaria porque, insisto, priorízase os servizos e o benestar social, sobre todo. Tras a publicación hoxe destas contas para 2026, o expediente estará en exposición pública durante 15 días hábiles e que comezarán a contar dende o anuncio correspondente no BOP. Durante este prazo, todas as persoas interesadas poderán examinar as contas e presentar as reclamacións que estimen oportunas. O orzamento, así como os anexos reflectidos, quedarán definitivamente aprobados se transcorrido o prazo de exposición ao público non se presentase reclamación algunha. No senso contrario, o Pleno da Corporación disporá do prazo dun mes para resolvelas. O orzamento definitivamente aprobado, así como o cadro de persoal, serán obxecto de publicación no Boletín Oficial da Provincia, entrando en vigor ao día seguinte ao da súa publicación. Está en marcha xa a segunda fase das obras da Pardo Bazán. Continúan, por tanto, as obras de remodelación neste barrio. O Concello das Pontes sumou a pasada semana un novo proxecto en execución e que a empresa Ambiente un Tratamento Global iniciou xa os traballos de mellora dos servizos e pavimentos da segunda fase da Rúa Pardo Bazán. As obras, que terán unha duración de 3 meses, van supoñer un desembolso de 210.980 euros con cargo á Deputación da Coruña mediante o Plan de Obras e Servizos e darán continuidade ao proxecto que se iniciaba no 2022, que afectou a primeira parte deste vial entre os cruces coa Rúa Pablo Picasso e a Rúa Calderón de la Barca. Os traballos executaránse nun tramo duns 140 metros entre as rúas Antonio Machado e a Ronda do Poboado e permitirán solventar problemas de accesibilidade e seguridade viaria coa mellora da pavimentación e das redes de iluminación e saneamento. Así as cousas, instalaránse 2 redes separativas de augas pluviais e fecais e tamén se vai colocar un novo sistema de iluminación con farois tipo LED máis eficientes enerxéticamente. Por outra banda, eliminarase o dobre sentido de circulación deste tramo debido ao estreitamento da rúa e mellorarase a zona de aparcadoiro. Con respecto á calzada e beirarrúas, estarán á mesma altura, o igual que acontece na primeira fase xa cometida desta obra, e tamén haberá novo mobiliario urbano novo con bancos, papeleiras e xardineiras, que darán servizo a toda a zona que será o obxecto do proxecto. As festas do Carme están prácticamente en marcha, non oficialmente porque empezan co pregón do venres que ven, si estamos xa disfrutando actividades do programa, e litúrxicamente arrancan o venres, porque comeza a novena do Carme, unha novena que ademais este ano vai ter diferentes oficiantes. O ambiente de festa na vila xa se está a sentir, aínda que quedan uns días para mergullarnos nesa semana tan especial de celebracións e actividades lúdicas, religiosas e culturais incluídas no extenso programa ideado pola Concellería de Cultura. Iso sí, este venres arrinca un dos clásicos, a programación litúrxica da manda novena en honra a Virxe do Carme, unha das convocatorias de maior devoción e popularidade entre a veciñanza. Así, dende o día 10 e ata o día 18, en horario de 7:30 da mañá e 7:30 da tarde, celebraránse as misas de novena en honra a patroa, que arrincarán co rezo do Rosario
rosario e a tradicional celebración litúrxica, ademais da Eucaristía. A carpa ubicada na Praza da Capela do Carme acollerá esta dobre sesión diaria, en a que o equipo pastoral que dirixe o párroco Juan Pablo Alonso Rolle contará con colaboradores de auténtico luxo. Así o domingo a misa contará coa presenza do bispo de Lugo Alfonso Carrasco e xa o venres 17 estará nas Pontes o bispo de Mondoñedo Ferrol Fernando García Cadiñanos. Este venres, o párroco de Neda Ramón Antonio López Rodríguez será o encargado de ofrecer a misa e o sábado e tamén o día 18, coincidindo coa procesión nocturna en honra patroa, Juan Pablo Alonso Rolle levará a dirección destas dúas citas litúrxicas. A semade tamén se contará cos reverendos Enrique Malvar Blanco, Gonzalo Varela Alvariño, Iván Darío Trujillo Valencia e co sacerdote burundés Bonaventure Nishimirimana. A isto haberá que sumar as tres grandes citas destes días, a procesión nocturna do sábado 18, que arrancará ás 9:30 da noite, e que incluirá un espectáculo pirotécnico e a salve mariñeira da agrupación coral endesa, xa o día seguinte a procesión de subida coa tradicional ofrenda floral á patroa dende a 1 da tarde, e para o luns de festa local, a misa en honra a Santa María Magdalena ás 12 do mediodía, tamén na Capela do Carme, coa tradicional procesión da imaxe ao redor do cruceiro. Arranca xa unha nova edición tamén do Fotopoema, fotografías e poesía plasmados arredor do Colexio Santa María. Na presentación teremos un recital. Todo un clásico, como é a mostra fotopoética Unha foto, un poema, volverá a ser protagonista da programación cultural das Festas do Carme. A proposta e idea dun ano máis por veciños e veciñas afeccionados á arte da escritura e tamén á fotografía, coa organización da Biblioteca Ribera Rouco, darase a coñecer mañá con dobre cita. De feito, xa dende primeiras horas da tarde, o peche perimetral do Colexio de Santa María vai acoller as máis dunha dúcia de lonas que este ano formarán parte desta iniciativa e que recollen instantáneas de fotógrafos locais xunto con poemas tamén ideados por veciños e veciñas das Pontes. Por suposto, para dar a coñecer este traballo non só poderemos desfrutar dende mañá á tarde da exposición do mesmo, senón que tamén se vai organizar un recital na Casa do Peso, tamén para a xornada de mañá á tarde, en o que poderemos escoitar cada poema na voz dos seus creadores e creadoras. A convocatoria será de entrada libre ata completar aforo e arrancará ás 8:30. Temos tamén un novo libro dende o Museo de Monte Caxao, ademais, un libro que fala precisamente da historia de como se xestou ese museo que nacía nun colexio. O Museo Etnográfico de Monte Caxado vai presentar este venres unha nova publicación, un novo caderno incluído na súa colección e que para este 2026 ten como punto central a historia dos 40 anos de vida destas instalacións, dende a súa posta primeiramente no edificio do Colexio Monte Caxado os seus inicios, ata o que a día de hoxe o seu novo emprazamento en pleno casco histórico. Unha entidade fundamental para protexer e recuperar o patrimonio local e achegalo ás novas xeracións, ao tempo que tamén pretende servir de homenaxe á incansable labor de preservación da memoria colectiva. Este novo caderno, cuya autoría volve ser cousa de Xosé María López Ferro, volve contar co respaldo da Deputación da Coruña e presentarase nun evento que se vai desenvolver na Praza da Igrexa dende as 7:30 da tarde, se o tempo acompaña. A publicación será gratuita e repartirase entre as persoas asistentes ao acto. Cita tamén de fin de curso que é aberto ao público porque todos e todas poderemos disfrutar do traballo feito polos alumnos e alumnas de O Catre, o grupo de teatro da nosa localidade. As artes escénicas volverán ser este venres as grandes protagonistas da xenda cultural municipal. E que o Catre Teatro vai pechar o curso da man da súa agardada gala de verán no Auditorio Municipal Alobi, un evento que promete encher o patio de butacas de diversión, gargalladas e do talento de moitos veciños e veciñas da nosa vila, das cidades máis dispares, pero unidos pola súa paixón pola interpretación e por facer desfrutar ao público. Así as 8, os focos do escenario pontés prenderánse para acoller os diferentes grupos de adultos e tamén os grupos xuvenil e infantil, dirixidos por Agustín Bolaños, e que van ir interpretando diferentes montaxes. Dende os máis novos ata os que levan xa máis tempo nesta escola, terán a oportunidade de amosar o froito de meses de intenso traballo, ensaios e dedicación, cunha mostra do máis variada e diferentes propostas que volverán plasmar a diversidade e riqueza formativa que caracteriza o Catre. Como é habitual, de seguro que o lobby quedará pequeno para acoller a un público que se vai entregar a estes actores e actrices en dos primeiros compases, nunha velada que botarán dar as 8 do serán e que será de entrada gratuita ata completar aforo. E unha nova visita a Doados. Sabedes que desta vez en verán é máis preciso que nunca, porque hai máis necesidade que nunca e por mor dos desplazamentos hai menos dozos que nunca. Así que quen poda, que acuda a doar a esta unidade móvil.
A unidade móvil da Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue regresa mañá a nosa vila. Vai ser tamén da campaña Un Alento de Vida, co obxectivo de seguir a sumar a colaboración dos veciños e veciñas para poder obter alrededor de 22.000 doazóns de sangue ata finais de agosto e fomentar a participación da cidadanía. As Pontes son 270 concellos galegos que nestes días serán lugar de parada para os autocaresados, coa fin de facilitar o acceso a este xesto solidario e que cada día son precisas 400 doazóns para garantir o axeitado abastecemento de componentes sanguíneos aos nosos hospitais. Unha cifra que non se reduce no verán, un período especialmente sensible por mor da deslocalización dos doantes habituais. A campaña Un Alento de Vida lembra a importancia de procurar unha oportunidade de curación para moitos enfermos que só poden brindarlle os doantes de sangue que co seu xesto solidario contribúen ao posibilitar o tratamento de moitos doentes atendidos no noso sistema público de saúde. As persoas que participen na campaña recibirán como agasallo unha almofada ou un balón de praia e para botar unha man abonda con pasarse polo autocar que vai quedar ubicado na Praza da Capela do Carme de 10 a 2 da tarde e de 4 a 9 da noite para realizar a súa contribución. Como é habitual, pode doar sangue calquera persoa maior de 18 anos que pese máis de 50 kilos e que non padeza nin teña padecido enfermidades transmisibles polo sangue. Repasamos agora o que deu de si esta fin de semana o Campeonato Galego de Motociclismo que viña xa por segunda vez ata a nosa localidade. O circuito de velocidade das Pontes volvía a ser esta fin de semana escenario dunha nova proba puntuable para o Campeonato Galego de Motociclismo. Segunda ocasión esta tempada que o circuito Pontes acolle unha destas citas en as que se logrou a participación de pilotos das 4 provincias galegas. A convocatoria organizada polo Clube Martín Vázquez Racing lograba reunir a unha vintena de participantes nas 5 modalidades que se disputaron en terras pontesas. En canto aos gañadores, na proba de minimotos 4.2, o podio estivo comandado por Ian Fernández, seguido de Leo Basanta e Zeus Pardo, os dous do VFM. En mini GP 110, Luca Piñeiro do VFM foi o máis rápido nas dúas mangas puntuables, escoltado neste caso por André Lago do Iceric Racing e Manuel Gantes, tamén do VFM. E xa en mini GP 160, a victoria foi para o piloto Andrés Freijo, seguido de Nico Pita e Jacob Rey Muñán, os tres do motoclube VFM. Completaron a entrega de trofeos aos pilotos da modalidade de clásicas en 2 tempos, un título co que se fixo o corredor Francisco Palazuelos, seguido de Francisco García do Puig Asturias como segundo clasificado e Álvaro Muñoz na terceira posición. Xa en Superseries tan só se contou con Sergio de Gracia do AML. Agora tocará agardar ata agosto, xa que os días 7 e 8 do mes que ven teremos nova cita coa velocidade no circuito pontés. Neste caso, da man do Campeonato de España nas categorías Mini GP 110 4 tempos, Minimoto 5.5, Moto Mini Spain 160, Moto Mini Spain 190 e unha nova convocatoria que volve demostrar a calidade do circuito de Cars como escenario para as grandes probas non só autonómicas, senón tamén nacionais. Foi todo por hoxe, foi todo por este martes. Mañá é mércores, mañá volvemos, mañá quedamos na televisión local, nas noticias locais. Grazas, de cá mañá, boa noite e bo descanso.